Vamos a proceder á presentación da 42ª edición da Carreira Popular de Leiro. Hai que dicir que é a segunda máis antigua da Orense despois do San Martiño, do Cros de San Martiño. O que estamos orgullosos a nivel deportivo provincial pois é que non só se trata de algo competitivo, sino que tamén pois ten un ambiente familiar e poden participar xente de todas as idades. Unha das populares de toda a autonomía, de todo Galicia, de máis nivel tanto a nivel organizativo como despois de máis nivel dentro do terreno deportivo. É un orgullo que sea en Leiro, nunha localidade da provincia nosa de Ourense. Sabedes que levamos xa traballando todo o ano, isto é un traballo constante, home, non é todo o ano traballando só nesto, pero que é dedicación para que todo intente salir ben. A inscripción vai moi ben, hoxe xa pasamos dos 300 inscritos, e o que saben destas probas, e agora ven o duro da inscripción, porque sempre se anotan os últimos, ainda quedan 20 días, bueno, 20 días igual non, pero xa por aí andamos. Animar a todos os que se queiran inscribir, xa saben que temos unha páxina web específica que é Carreira Popular de Leiro, en CC Norte, en Championship Norte. Ainda temos hasta o jueves antes de acabar a proba para inscribirse. Estes anos, a verdade é que tamén temos bastante inscripción nas categorías dos nenos. De que ese día da proba, pois o mellor están carreteras cortadas, pois hai que ter paciencia. Penso que ter unha proba como esta, pois hai que valorala moito máis que un día pois teñamos un inconveniente de paso ou que teñamos que variar a ruta. Que vai ser unha carreira espectacular porque conocemos xa moitos anos que nos conocemos. Luís, lideras este equipo de traballo, tes un mérito increíble que non haberá tempo no futuro que che agradezca todo isto que estás facendo por Leiro. É un esfuerzo económico importante, pero creo que o deporte, que merece a pena invertir en deporte, porque o deporte é salud. Tamén, como non, a todos os que estades aquí, darvos as gracias aos meus compañeros da organización, e os que tamén non están, pero sin eles é imposible, e ás forzas e corpos de seguridade, que dicir, e aos voluntarios tamén, e aos traballadores do Concello, moitísimas gracias a todos. Participar, como dicimos, do deporte, dunha festa do deporte ese día, que, esta proba xa casi é o broche ao ano deportivo, casi agora vense cerrando esta temporada, aunque pasaremos seguramente algo de calor, pero, animar a todo. Xa antes facíase unha hora máis tarde a salida, agora adelantámola, vale, ás 10 da mañá, aunque haxa que madrugar algo, eu creo que merece a pena para nos evitar as horas de calor, pero, que non vos preocupedes, que vamos ter habituallamiento líquido para que non haxa ningún tipo de problema. E nada máis, é disfrutar de Leiro, que temos un entorno precioso, non, Alcalde?